O Hobbit, de John R.R. Tolkien. Capítulo 14. Lume e auga. Agora, se queredes, como os ananos, saber noticias de Smaug, tendes que retroceder a noite en que destruiu a porta e se afastou furioso 2 días antes. Os homes de Esgaroth, a cidade do lago, estaban case todos dentro das casas, pois a brisa sopraba do negro leste e era fría, pero algúns estaban a pasear polos peiraos e miraban como adoitaban facer as estrelas a brillar na tranquila superficie do lago a medida que aparecían no ceo. Dende a cidade, a montaña solitaria quedaba na súa maior parte oculta polos baixos outeiros do outro extremo do lago, a través dos cales baixaba dende o norte o río Rápido. Só o seu alto pico podía verse nos días claros, pero rara vez o ollaban, pois era ominoso e atemorizador, mesmo coa luz da mañá. Neste intre perderase e desaparecera por aro a escuridade. De súpeto volveuse ver un breve billor tocouna e esvareceuse. «Ollade», dixo un, «outra vez as luces. Onte noite os vixías víronas acenderse e apagarse dende a medianoite ata o mencer. Algo pasa aí arriba». «Quizais o rei baixo a montaña está a forxar ouro», dixo outro. «Xa hai moito que partiu para o norte». «É hora de que o que din as cancións comece a ser verdade outra vez». «Que rei?» dixo outro con voz severa. «O máis probable é que sexa o odioso Lume do Dragón, o único rei baixo a montaña que coñecemos». «Sempre estás a agoirar cousas funestas», dixeron os outros. «Calquera cousa, dende os alagamentos a peixe envenenado. Pensa en algo alegre». Entón de súpeto apareceu unha gran luz na parte inferior dos outeiros e o extremo norte do lago fíxose dourado. «O rei baixo a montaña», berraron. «A súa riqueza é como o sol, a súa plata como unha fonte, os seus ríos son de ouro», chiaron, e por todas partes se abrían xanelas e se apuraban pés. Houbo unha vez máis unha tremenda emoción e entusiasmo, pero o individuo da voz severa botou a correr onde o gobernador. «O eu son parvo, ou aí ven o dragón», berrou. «Cortade as pontes, as armas, as armas!» Entón fixeron soar axiña as trompetas de alarma e os seus ecos resoaron polas costas rochosas. Os berros de entusiasmo remataron e a alegría trocouse en medo. Foi deste xeito como o dragón non os encontrou totalmente desprevidos. Foi axiña, tanta era a súa velocidade, puideron velo como unha centella de lume precipitándose cara a eles, facéndose cada vez máis enorme e máis brillante. E nin o máis parvo dubidou que as profecías estaban erradas. A pesar de todo, aínda dispoñían de algún tempo. Encheron de auga todos os recipientes da cidade, armáronse todos os guerreiros, prepararon todas as frechas e dardos, e derrubaron e destruíron a ponte que levaba a terra, antes de que se oíse o ruxido da terrible chegada de Smaug e o lago fixese ondas vermellas co volume baixo o pavoroso bater das súas ás. Entre os chíos, os lamentos e os berros dos homes chegou sobre eles, seguiu cara as pontes e enganárano. A ponte desaparecera e os seus inimigos estaban nunha illa no medio da auga profunda, demasiado profunda, escura e fría para o seu gusto. Se se mergullase nela, levantaríase un vapor e un bafo suficientes para cubrir toda a terra de néboa durante días. Pero o lago era máis poderoso que el, apagaríao antes de que pudese atravesalo. Ruxindo, voltou sobre a cidade. Unha chuva de frechas escuras subiu e tintinou ao golpear as súas escamas e xollas, e os paus, incendiados polo seu bafo, caeron de volta ao lago ardendo e asubiando. Ningún fogo de artificio que podades imaginar igualaría o espectáculo daquela noite. O vibrar dos arcos e o toque das trompetas, a carrarse do dragón chegou ao máximo ata cegalo e enlouquecelo. Ninguén ousara enfrontárselle, dende había moitísimo. Tampouco farían agora de non ser polo home da voz severa, chamábase Bardo, que corría dun lado a outro animando os arqueiros e instando ao gobernador a que lles ordenase loitar ata a derradeira flecha. As fauces do dragón cuspían lume. Durante un tempo deu voltas no aire, a moita altura e por riba deles, iluminando todo o lago. As árbores das beiras brillaban como a cobre e como a sangue, con sombras de densa negrura que saltaban aos seus pés. Entón abalanzouse atravesando a treboada de frechas, destemido na súa cólera, sen preocuparse de volver os seus costados escamudos cara aos inimigos, pensando só en incendiar a cidade. O lume levábase dende os tellados de palla e os extremos das vigas de madeira cando el se arrebolaba e pasaba, aunque enchouparan todo antes da súa chegada.
Onde queira que aparecese unha chispa sempre había un cento de mans que lle volvesen botar auga. O dragón virouse, unha barrida da súa cola e o tellado da casa grande desfíxose e esborrollouse. Unhas lapas inextinguibles eleváronse na noite. Outra arremetida e outra, e unha casa máis e despois outra arderon e caeron. E aínda ningunha frecha estorbara ou ferira a Smaug máis do que faría unha mosca dos pantanos. Xa había homes saltando a auga por todas as partes. As mulleres e os nenos estábamos a meter nos botes cargados na lagoa do mercado. Abandonábanse as armas. Había loito e pranto onde pouco tempo antes se cantaran as bellas cancións sobre os ananos e a alegría vindeira. Agora os homes maldicían os seus nomes. O propio gobernador dirixíase á súa gran lancha dourada, coa esperanza de poder fuxir remando no medio da confusión e salvarse. Pronto toda a cidade quedaría deserta e queimada ata a superficie do lago. Iso era o que quería o dragón. Polo que a él respectaba, podían meterse todos en lanchas, tería unha estupenda diversión cazándoos, ou se querían, podían quedar ali parados ata morrer de fame. Que Titán se chegara á terra, e él estaría preparado. Pronto incendiaría todos os bosques das ribeiras e murcharía todos os campos e pastos. Neste momento estaba a gozar co deporte do acoso á cidade máis do que gozara con calquera outra cousa dende había anos. Pero aínda quedaba unha compañía de arqueiros que resistía entre as casas incendiadas. O seu capitán era Bardo, de voz severa e de cara severa, a quen os amigos acusaran de agoirar solagamentos e peixe envenenado, aunque coñecían o seu valor e coraxe. Era descendente indirecto de Girion, señor do Val, do cal a muller e o fillo fuxiran da ruína polo río rápido abaixo había moito tempo. Agora disparaba cun grande arco de teixo, ata que só lle quedou unha frecha. As lapas achegábanse a él, os seus compañeiros abandonárano. Tensou o arco por derradeira vez. De súpeto, da escuridade algo reboou para o seu ombreiro. Sobresaltouse, pero só era un vello tordo. Sen medo, posuse cabo da súa orella e transmitiulle noticias. Maravillado decatouse de que podía comprender a súa lingua, pois era da raza do Val. Agarda, díxolle. Lúa está a asomar. Busca o oco do lado esquerdo do peito, cando voe e xire por riba túa. E mentres Bardo se tiña maravillado, contoulle o que acontecera na montaña e todo o que oíra. Entón Bardo tensou a corda do arco ata a orella. O dragón volvía facendo círculos e voando baixo, e mentres se achegaba, saiu a lúa sobre a beira do leste e pateoulle as súas grandes ás. «Frecha!», dixo o arqueiro, «frecha negra!». «Gardeite para o final, nunca me fallaches e sempre te recuperei. Vinte do meu pai e el de tempos antigos. Se algunha vez saíches da forza do verdadeiro rei baixo a montaña, vai agora e voa ben». O dragón arremeteu de novo, máis baixo que nunca, e cando xirou e se precipitou, a súa barriga brillou con escintilantes lumes brancos das xemas ao luar. Agás nun sitio. O gran arco vibrou. A flecha voou dereita da corda ao oco do lado esquerdo do peito, de onde se estendía a pata dianteira. Ali se cravou e desapareceu, punta, pau e pluma. Tan fero fora o tiro. Un ouveo que enxordeceu os homes, derrubou árbores e esmiuzou pedras. Mau soltou no aire, tirouse e caeu abatido desde as alturas. Caeu no medio da cidade, na súa agonía, reduciuse a brasas e faíscas. O lago ruxiu, levouse unha gran nube de vapor blanco na repentina escuridade baixo a lúa. Houve un siseo, un burbullante remuíño, e logo silencio. Esa foi a fin de Smaug e Esgaroz, pero non de Bardo. A lúa crecente subiu máis e máis e o vento fíxose ruidoso e frío. Retorceu a néboa branca en columnas que se dobraban e en nubes rápidas e empuxouna para o oeste, dispersándoa en retallos desordenados sobre os pantanos que había ante o bosque escuro. Entón puidéronse ver moitas lanchas como puntos escuros na superficie do lago, e o vento trouxo as voces das xentes de Esgaroz, lamentando a perda da cidade e dos bens, e as casas arruinadas, pero en realidade tiñan moito polo que se sentir agradecidos, se separaban a pensalo, aunque obviamente non se podía esperar que o fixesen xa no momento. Polo menos 3/4 partes dos habitantes da cidade escaparan con vida. Os seus bosques, campos, pastos e gando e a maioría das lanchas seguían intactos, e o dragón estaba morto.
aínda non se decataran do que significaba iso. Reuníronse en tristes multitudes nas beiras occidentais, a tremer polo vento e o frío, e a súa ira e primeiras queixas foron contra o gobernador, que abandonara a cidade tan axiña, mentres algúns aínda estaban dispostos a defendela. Pode que teña bo xeito para os negocios, especialmente para os seus propios negocios, murmurou algún. Pero non serve cando pasa algo serio. E louvaron a coraxe de Bardo e o seu derradeiro poderoso tiro. Se non morrese, dixeron todos, faríamolo rei. Bardo o matador do dragón, da linaxe de Girion. Que desgracia que se perdese. Xusto no medio da súa conversa, unha figura alta adiantouse dende as sombras. Estaba enchoupado, o pelo negro colgáballe húmido pola faciana e os ombreiros, e unha luz fera brillaballe nos ollos. Bardo non se perdeu, berrou. Tirouse a auga desde Esgaroz cando o inimigo foi abatido. Eu son Bardo da linaxe de Girion. Eu son o matador do dragón. Rei Bardo, berraron, pero o gobernador aportou os dentes que lle batían. Girion foi señor do Val, non rei de Esgaroz, dixo. Na cidade do lago sempre liximos gobernadores entre os vellos e os sabios, e nunca aturamos o dominio de simples homes de armas. Que o rei Bardo volte ao seu propio reino. Val quedou agora liberada polo seu valor, e nada impide o seu regreso. E todo aquel que queira pode ir con el, se prefire as frías pedras baixo a sombra da montaña as verdes ribeiras do lago. Os sensatos ficarán aquí coa esperanza de construir a nosa cidade e gozar outra vez, co tempo, da súa paz e das súas riquezas. Teremos un rei Bardo, berrou en resposta a xente que estaba máis preto. Já estamos fartos de vellos e de contadores de cartos, e a xente que estaba máis afastada berrou tamén. Viva o arqueiro, morran os sacos de diñeiro! Ata que o clamor resoou ao longo da ribeira. Son o último home en negarlle valor a Bardo o arqueiro, dixo o gobernador cautelosamente, pois Bardo estaba agora ao seu carón. Esta noite gañou un posto sobranceiro no rexistro de benefactores da nosa cidade, e é merecedor de moitas cancións imperecedoiras. Pero por que, ó pobo, e aquí o gobernador ergueuse e falou con voz alta e moi clara, por que recibo eu vosas maldicións? Debido a que falta debo ser deposto? Quen sacou o dragón do seu sono, se me permitides preguntar? Quen recibiu de nós ricos presentes e grande axuda e nos levou a crer que as bellas cancións se ían facer realidade? Quen xogou cos nosos bons corazóns e as nosas gratas fantasías? Que clase de ouro nos enviaron polo río abaixo para recompensarnos? O lume do dragón é a ruína. A quen lle imos a reclamar recompensa polos estragos e a axuda para as nosas viúvas e os nosos orfos? Como vedes, o gobernador non obtivera o seu cargo sen ningún motivo. O resultado das súas palabras foi que polo momento a xente case esquecera a súa idea dun novo rei e dirixiu os seus anosados pensamentos a Thorin e a súa compañía. Dende moitas partes berraron palabras duras e amargas, e algúns dos que máis alto cantaran antes as bellas cancións berraron en ton igual de alto que os ananos se encirraran o dragón contra eles deliberadamente. «Parvos», dixo Bardo, por que malgastades palabras e carrase contra esas infelices criaturas? Sen dúbida eles foron os primeiros en perecer no lume antes de que Smaug viñese contra nós. Entón, ao mesmo tempo que falaba, chegoulle ao corazón o recordo do fabuloso tesouro da montaña, abandonado sen garda nin dono, e calou de súpeto. Pensou nas palabras do gobernador, en van reconstruída e coroada con campás de ouro, se pudese atopar os homes necesarios. Por fin falou de novo. Non é momento para palabras de cólera, gobernador, nin para decidir grandes cambios. Hai traballo que facer. Continuarei a servirvos. Aunque dentro de algún tempo pode que pense outra vez as vosas palabras e marche ao norte con quen me queira acompañar. Entón afastouse para axudar e organizar os campamentos e coidar os doentes e feridos. Pero o gobernador torceu o fociño cando el se foi, e seguiu sentado no chan. Pensou moito, pero falou pouco, a non ser para berrar que lle levasen lume e comida. Deste xeito, onde quera que fose, Bardo atopaba rumores que corrían como o lume entre a xente, e se referían ao inmenso tesouro que agora estaba sen garda. Os homes falaban da recompensa que pronto ia obter por todos os seus presuicios, e da riqueza que abundaría e sobraría para comprar cousas no sur. E iso animábaos moito na súa premiante situación. Era o que cumpría, pois a noite foi amarga e triste. Só se puido atopar refuxo para uns poucos. O gobernador conseguiu un, e había pouca comida,
mesmo para o gobernador. Moitos se enfermaron aquela noite pola humidade, o frío e o sufrimento, e morreron despois, mala que escaparan ilesos da ruína da cidade. E nos días que seguiron houbo moita enfermidade e gran fame. Entrementres, Bardo tomou o mando e organizou as cousas como mellor lle pareceu. Anque sempre en nome do gobernador, e tivo un arduo labor gobernando o pobo e dirixindo os preparativos para a súa protección e alosamento. Os máis probablemente perecerían no inverno, que xa chegaba apresado tras o outono, se non recibise axuda. Pero a axuda chegou a Xinia, pois Bardo mandou inmediatamente mensaseiros veloces polo río arriba, o bosque, para pedir auxilio do rei dos elfos do bosque. E estes mensaseiros atoparon un exército xa en camiño, anque só pasaran 3 días dende a caída de Smaug. O rei elfo recibira noticias dos seus propios mensaseiros e dos paxaros que eran amigos do seu pobo, e xa sabía moito do que acontecera. Certamente foi moi grande a conmoción entre todas as criaturas aladas que moraban nos lindeiros da desolación do dragón. O aire estaba cheo de bandadas a voar en círculo, e os seus rápidos mensaseiros voaban para cá e para lá cruzando o ceo. Sobre os lindeiros dos bosques había subíos, chíos e rechuchíos. As noticias estendéronse ata moi lonxe do bosque escuro. Smaug morreu. As follas susurraron e orellas sorprendidas endeitáronse. Antes mesmo de que o rei elfo partise a cabalo, as noticias chegaran ao oeste, ata os piñeirais das montañas vertemosas. Beorn oíras na casa de madeira, e os trasnos reuníranse en consello nas súas cavernas. Isto a ser o último que ollamos de Thorin escudo de carballo e coido, dixo o rei. Sería mellor para el se continuase a ser o meu hóspede. De calquera xeito, mal vento é o que non lle trae nada bo a ninguén. Pois el tampouco esquecera a lenda da riqueza de Thror. Foi por iso que o mensaxeiro de Bardo o atopou en marcha con moitos lanceiros e arqueiros, e os corvos reuníanse en mestas bandadas por riba del, pois pensaban que a guerra espertaba de novo, unha guerra como non houbera por aqueles lugares dende había longo tempo. Pero o rei, cando viu as súplicas de Bardo, compareceuse, pois era o señor dun pobo bo e amable. Quela, cambiando a marcha, que tantón ía directamente á montaña, apresurouse río abaixo cara ao lago longo. Non tiña lanchas nin balsas dabondo para o seu hoste, e víronse obrigados a ir de xeito máis lento, a pé, pero antes enviou unha gran cantidade de provisións polo río. Ademais, os elfos son lixeiros de pés, e aínda que naqueles tempos non estaban moi acostumados aos pantanos nin ás terras traizoeiras que había entre o bosque e o lago, avanzaron depresa. Só 5 días despois da morte do dragón, chegaron ás ribeiras e contemplaron as ruínas da cidade. Foron ben recibidos, como era de esperar, e os homes e o seu gobernador estaban dispostos a chegar a calquera acordo para o futuro a cambio da axuda do rei elfo. Asina fixeron os seus plans. O gobernador ficou coas mulleres e cos nenos, cos vellos e cos tolleitos. E con el había algúns artesáns e moitos elfos abelenciosos que estiveron atarefados derrubando árbores e recollendo a madeira enviada dende o bosque. Despois construíron moitas cabanas na ribeira, contra o inverno inminente, e tamén baixo a dirección do gobernador comezaron a planear unha nova cidade, aínda máis fermosa e grande que a de antes, aunque non no mesmo sitio. Trasladáronse para o norte, a un lugar alto da beira, pois xa para sempre recearon da auga na que xacía o dragón. Xa nunca regresaría ao seu leito dourado. Estaba estirado, frío como unha pedra, retorcido no fondo dos baixos. Alí durante séculos puderon verse os seus enormes osos no tempo calmo, entre os piares ruinosos da antiga cidade. Pero poucos ousaban cruzar ese lugar maldito, e ninguén se atrevía a mergullarse na auga arrepiante ou recuperar as pedras preciosas que caían da súa carcasa a podrecer. Todos os homes de armas, aínda útiles e a maioría das tropas do rei elfo, preparáronse para marchar ao norte, a montaña. Foi así como os 11 días da ruína da cidade, a vanguarda do exército cruzou as portas de pedra no extremo do lago e entrou nas terras desoladas.